non se pode dicir que as moscas son por culpa do resto da comida, porque é outra mentira. Non me fastidien, Bueno, levamos todo para que non veñan as moscas. Temos máis traballo do que podemos facer. Tedes que ir pensando na festa do patrón. Que ninguna familia descolla as tarefas domésticas diarias e o cuidado dos animais. Se non as penalizacións serán serias e duras como nunca foron. Este non pode. Ánimo. O día comeza con báguas en 1906. Lisette estivo xogando con Marcos e o pequeno dos González non tivo mellor idea que cortarlle o pelo. Lisette quedou sen a súa perrera e Carlos berroulle. Un flequillo por aquí. Recordaste? Te recordaste que poquitos días pasaron e xa tiñes por aquí polos ojitos? Pois logo, son madre conto. Perreille porque... Claro, ven aquí, vente que te quedo. Moito. Berreiche, porque era tocaba berrar daquela, pero... Porque non se pode cortar o pelo, porque pode ser a súa opinión. Pero ti xa sabes que eres guapa sempre. E papi querete moito. Os González falan con Marcos sobre o que pasou. Pois xogando e sin querer, pois cortaríalle demais na perreira. Sin querer non fui querer. Pero díxolle el, te voy a cortar el pelo. Non foi así. Ela díxoche, sí, non debéis de hacer esas cosas. Sí que non Non debéis de andar con tijeras. Enda non te deixou tan mal. Non se pode cortar o pelo, Xa che dixemos onde. Se non ve é igual, córtanos mamás. Ou a peluquera. Pero non os nenos. Estamos de peluqueros, aguanta. Estamos arreglando un pouco o desapaño este. Quieta, non te movas. Que eu non sei facer as rayas moi dereitas. Quieta, sin levantar a cabeza. non faz. Quietiño. Pois agora basta que quedar así. Pois que está mellor o señor que así. Vale? Salí moi atrás. Sí, ahora parece chino. É igual, ainda que parezca china. Estimadas familias, hoxe é o último día para preparar a festa do patrón. Así que tendes que vos organizar ben coas tarefas da xornada. Iso é verdade, temos moito traballo. Os homes matarán os galos. Cada cal o do seu corral. As familias terán que matar os galos para a festa do patrón. Pero na casa dos González non queren que Marcos saiba que van sacrificar o seu galo Rafa. Os homes daránlle a Enrique os galos, cada cal o do seu corral. Para que os cure, non? Para que os cure. Sonia e Alicia serán as encargadas de desplumalos os galos, de desplumar os galos e destripalos. Terán que facelos en axudas das súas nais e por separado. Ostras. Ademais, estaría moi ben. Me parece que non vades comer galo. Eu non é por nada, pero... Ánimo, que mañá poderedes disfrutar despois do esforzo. Atentamente a programa. A ver. Non vai ser unha xornada doada para Alicia. Tócalle unha tarefa que non lle gusta en absoluto: desplumar e destripar os galos. Gustaríame saber a mí quen é o que escribe, o que manda escribir as cartas da tarea diaria, porque desplumar a galiña e sacarlle as vísceras, mandarnos a niño máis a Sonia, como que non. Aí pasastes vos pueblo e medio, Supoño, diríadesme, sí, pero antes facía novelas. Pero xa estaban acostumbradas. Me dan moito asco. A festa do patrón é o día máis temido nos currais. Sálvese quen poida.
Está quieto. No págalo, cabrón. Mira, mira, mira. Ahí va. Vuela un pajarito. Dobralle ben, pero por aquí, non? Mas por aquí, máis ou menos. Non te tajes a man, corta ben. Por aí, ben cortado. Dios, que rollo me da, Bo, a ver, neno. Chapas. É a primeira vez que matamos un galo, Ai, pobre animal. Pois, isto pasa a millón de polos todos os días en todo o mundo. Xa sei, pero eu non os vexo. E vivía, non falaba de vivir, o chorbo, en eso que o Martín... Non nos importa. Queres calar, non nos interesa. No, por detrás Non nos interesa, que cales. Por detrás sitios diferentes. Vemos popolco, mira, má. Eso está yo. Un pouco máis grande era o que utilizaba a abuela. Mira como se pon. Só non te quero nin escutar. Que, Víctor? Que decías? Que non te oio. A porca está viva ainda, te sorte. Bueno, hai que deixarse de rollo. A auga ainda non está quente, cando estea quente, despluman os ali detrás do palleiro. Pero que sí, Que non quero que veña Marcos e os besa. Agora tócalles intervir ás rapazas. É o momento de Alicia e máis Sonia. Colle moi. Que me dame moito asco. Non nos podíamos comer así. Non cabe todo no caldeiro. Agora cóllelo polo cuello. Tes máis agua, está. Teño máis auga. Se non ten cuenta. Bueno, ti collo por onde podas. E ten cuidado de non queimar. É como un peluche, joder. Bueno, cala a boca, non des tanto... Agora intenta arrancarlle a pluma polo papo, a ver se lle vai salindo. Queima. Es que me cabe esta parte de aquí tamén. Pero que non me cabe no caldeiro. Se vai a caber, mira, colleche así. Colleche perfectamente. A que me dá moito asco. Veña. Pero pura, colle máis. Canto máis tarde... Pesa! Carlos, pesa! Eu teño unha mansola, teño 2 mansolas. Porro na festa do Patrovento. Necesidade teñamos de matar o polo, ó. Cala, que se non vas ti tamén. Ti dalle sin medo, que agora non lle doi. Non, só. Están delgados, Están algo flacos, Pois collemos a Rafa, que é o máis grande. No, cala a boca, ó. É o noso rapaz, un dira. Fui con José, a mellor está dando voltas por aí para que non o ves. Quero quedar a xudar. Realmente. Os medios. Prometes botarlas aí, vale? Vale, xo sei. Xo sei. A ver, abre os pernos. Non sei se lle vai gustar a abuela. A abuela sí que lle gusta. Buf, É moi gordo, sí, moi gordísimo. Alicia segue desplumando o galo e Sonia parece que xa acabou. Pero Sara chegase ás cámaras e desvela a verdade. Non podo lle axudar a Alicia a esplumar. Pois Margarita está esplumando un galo. Pillamos a Margarita facendo o traballo que lle correspondía a Sonia. Eu pensei que os de arriba mataban un solo. É que nós matábamos 2. Entonces dixenlle a Sonia que ela pelara un e eu que pelaba o outro, pero fui sin ánimo nin de trampa nin de nada, solo que pensei que a de arriba tiña un e nós que matábamos 2. Despois, máis tarde, souben que tamén mataron 2 como nós. E púseme detrás do palleiro, non para engañar a ninguén. Púseme porque se viña Marcos nun momento dado, indo os outros me podían avisar e podían me esconder de alguna forma, porque igual que se o ve cas plumas, pois si pensa que Rafa. Chega o momento máis desagradable para as rapazas, destripar os polos. Onde vas con este papón? Este papón. Non é un papón, é un capón. Este está máis teso. Cortas de así. Cortas de así por aquí. Ras. Despois mete la man e saca las tripas. Tens que pinchar máis desde atrás. Desde aí así.
Millóns. Bo. Eu hoxe non lle dou cortado. Veña, non se escafona. Tiralle polas tripas para atrás, como fixeches. Xa, pero se lle abro por aquí se descolose, punto. Pero é máis difícil porque este ozo é moi duro. Non sei se o darás cortado. Espera un segundo. Se non tes medo, colle. No, Víctor, no. No, E te lo machete. no. Para ela O non estaba... machete se lle das con cuidado, mira. Cóllelo así, ábrelo así un pouco e fácil. Primeiro abres un pouco co coitelo e despois intentas darlle susto co machete aquí. Tras, no medio. Vai, no como Forte, ti así. tiñas pensado. Bueno, deixa. Deixa a Sonia. Deixa a Sonia. A ver, meta a man aí, joder. E empeza a ramplar con todo para fora. Mira o estómago. Non sabe, joder. Pois tira o destapo, como se tú eras toda. Queres probar ti? Espabilado. No. Venga. Que aí non hai nen dentes que te mordan. Ai, que non se pasa nada, non hai dentro, aí dentro. Pois venga, metelle máis. Coño un cordel, nos manchamos a carro das vacas. Ai! Pillástelo no momento, Mama. Tiña unha cojada. Eu agora non lle meto a man. Por te que quedar máis limpio. A ti parece normal. Marcos aparece na cociña e fai unha pregunta difícil. Quere saber onde está o seu galo Rafa. Os galos que tiñamos están máis gordo que ese, Marcos. Ese está moi flaquinho. É que eses son máis pequenos que os nosos. Os nosos colleunos Enrique e levounos os dous nunha jaula. E dixo, cuidade ben, dille a Marcos que lle dé de comer maíz, o grande, o do medio, que está algo enfermo tamén, pero ainda non está tan enfermo como os outros. A máis o outro, como... É máis a Rafa. A Rafa. que está Si eran agora. todos iguales, nin se notan. Pusolle Rafa porque andaba por fora. Agora ande outro por fora e xa está. Solucionado. Oh, se non houbera problemas máis graves. Pero sí que vai haber problemas máis graves. As familias van facer a compra para a festa. Os González e os Peña quedarán de comprar comida a medias. Unha rutina sinxela que, pola contra, vai orixinar a maior crise vivida ata agora. Ala que tiña, Rubio. A ver que ven. Hoxe te despeixe rico, unhas troitiñas, hai viño, patacas, Buenos días, Arturo. carne. Buenos días, Carliños. Que tal? Ben. Material bueno todo, Bueno. Perdona, isto pa ti. Isto non vades ter festas. Pois uns abalorios, unha cousiña habrá que facer. Pois a ver, un de cada A mí para nós. dame un de cada tamén, Arturo. Vamos a ver. Pero un Vamos de a cada cada. uno 20 a 0,40, non? Por favor. Ti, deixalle eso, non compres eso. 0,40. Tranquilo. O que? Eso, para que queremos eso? Home, se como facedes queiras. unha cousiña xeitada na casa, eso é bonito. Perdemos folios, na casa. Vale, Bueno, sácala. trouxeste Bueno. un viño. Viño, sí señor, tinta máis blanca. 4 botellas traes. Hai 4 de cada. 4 de cada. 8. Pois logo varnos Colla, deixar 8 logo. Claro. Entón 4 cada un. E canto vale? No, o viño dixen que invitaba eu, No, pero quedamos que pagábamos a medias pagamos, perfecto hasta 12 botellas. No, dixen viño para juego todo. Igual, matar. Quedamos en que se pagaba a medias. Ímolas pagar a medias, por favor. Bueno, Ti dixeches que No, No, ti Ti dixeches... dixen que invitaba eu, pero se queres pagar a medias eu. No, o que queres non pagar, foi eu. así tampouco. Ti dixeches que se collían 15 15 botellas. botellas pagabas, E nós eu. dixemos que pagábamos a mitad hasta 12. Nós dixemos que pagábamos a mitad hasta A 12. medias, que eu. Como non chega a 12, pois pagamos 4. Igual, non hai problema No, ningún. pero estou explicando as cousas. Sí, sí. Se eu por pagar non é mal. Bueno, pero estou explicando. Eso foi o que che entendí. No, tranquilo. As cousas hai que ir dicindo según van surdindo. Vamos a ver, este home Juan Carlos fixose rico e el compra o que lle dá gana e agora diante da cámara anda lucindo que pon el o viño pos convidados sempre diante da cámara, porque por detrás non. El todo onde lle convén e todo onde lle enfoque para quedar por riba. Porque para min é que é un artista pero zorrengue. E canto A ver, vale? Veña, Canto dixeches, Arturo? 5 pesetas? 5 pesetiñas. Pois saca aí o xamón, ó.
Que ese é moi barato. Traenos boa calidad, é moi barato. Este é para festa, pero pagabo eu, dixo. O mesmo que pasou co viño sucede á hora de comprar o xamón. Cada familia paga o seu. Nos imos ben servidos para darlle de comer aos nosos e ao ese ben tamén. Volvín a perder o lápiz. Hasta logo, señora. No, aquí non pode. Anda. Modín. A compra xa está feita, pero o ocorrido vai facer que as diferenzas entre as familias volvan sair á luz. Os González estoupan. Se nós somos os que vendemos a vaca e temos 300 pesetas e comemos unha semana anche e ele mira para nós como comemos, encantaríame ver a súa reacción. A ver, por onde che xogas? Fai con moita sorrería, moito diplomado. Non é solo eso. Pero que non me vai a mí ese tema. Non é solo eso. Despois sentimos que incluso... A súa maneira dirige todo. Dirige todo. Todo. Eu estou de acordo. Ele rapidamente, pum, pum, pum. Eu onte arreglábame con 6 botellas de viño. Pero como ten moitos cartos, e beberán moito viño, quero comprar 15. Eso, cando se compren diante da cámara, vainas pagar en la maiores, porque eu non me podo comparar en cartos con ele. Entonces vai quedar outra vez por moi bonito. Entón ten que facer unha lista dos posibles que veñan, non? Mentres, a familia Peña empeza a facer a lista de convidados sen saber a que se está montando na casa dos vecinos. Pode vir incluso Maribel, Lorena... Pois entón vamos poñer hora de marrozos. Eu non quero comer ca túa tía. Non, porque, oye, despois a hora do café que falo ca túa tía, pois moi ben, a todo o que ti queiras, vale. Pero eu se levo un mes a pico sin ver a miña familia, o normal é que me senta a beira dela, non? Non que me sente a beira de súa sogra ou de súa tía. Pero leva a voz cantante en todo, xa non deixa falar. Ou cortas diante da cámara e lle botas cae o asunto, ou senón a pechuga supermanga. Carlos e os seus fillos saen recoller erva para os animais e póñense a traballar moi cerca da casa dos González. Está controlado. Está controlado, pero está facendo, non? Por que non me dixaches o que teño que facer? Aí, Estou pisando a falda, estou pisando a falda. Non é normal que vas aprendendo como se fai, non? Sí. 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 En canto me den a alta médica, pois fago eu. Menos mal que teño que me axude. Porque un doi o lombo, o outro está enfermo, o outro non sei que. A nós non nos A nós non nos doi nada. Doinos todo como aos demais. Dormimos en colchóns como os deles. Tamén nos doi o lombo, tamén nos dan os riñóns. Tamén Sonia anda de un pé ranqueando. O que pasa que non estamos... que me doi unha orella, quero que me lo ves ao médico. Imos aguantando como podemos. Eu estou aquí sujetando estas cortas. Estou sujetando o folleiro porque non cae. Tanto detrás da cámara como adiante somos a mesma xente. E non andamos, ai que veo a cámara, ai José, vale, vais a voz, José, vais a voz, non te alteres. Agora entendo que porque a mí que chama tan ben que eu son o máis patillo de todos. Sí, porque non é aquí solo, é na súa vida real. Hasta que o enculan ben enculado, non reacciona. Ese que ten un motor. Cuidado cas pernas, que non che dé a roda nas pernas. Motor a caldo, non ves a roda. Ven, pelucha. Levántate. Ricajo na porra. É blandiña, Cuidado! Que? Merda. Bueno, é para eso, Aí todo no mismo sitio. Aí. Non sei se cargalo para mañá. A nos danos dá igual, pero como a Enrique xa non lle pode dicir nada, porque Enrique está aquí cada 2 ou 3 días e ve todo o que pasa aquí, e se lle di que as cungas están verdes, ten que se joder porque están verdes. E se lle di que non limpa as cortes, é porque non as limpa. E se as vacas están sucias non é de un día, é de que as ten sucias sempre. Onte por primeira vez vinlle sacar o esterco da lide debaixo da carballeira. Nunca na vida sacou un esterco da lide da carballeira. Apartou no onte cando viña Enrique. Mira, velo. Está poñendo a orella xa, e ves como me escoitou. Víctor, que che pasa? Son sordo, o que? Ala. Nós non fomos a súa casa. Nós non nos ali a espiar nin a... Cando estamos vendo as cámaras Ves, de e dixo no baixinho, xa o escoitou. O que? En plan, xa está poñendo a orella, dixo no baixinho, mira, como pum, o momento tras. Caso normal, ese rapaz. Caso normal, xa faltando, caso normal. Eu non che falto a ti.
Ah, no, pero eu dixo no baixinho ben que o escuitas. Se xa está poñendo a orella. Está traballando. Ah, Non armado, caralho. Vamos, xa está. Non tens que faltar a ninguén. Pois eu tampouco. eu a ti non te faltei, Eu a ti non te faltei. Ni te insultei, Tranquiliño. Eres un listo. Ah, é que bueno. Insultou, eres normal. Este que dixen baixo xa o escuitou. De que vai? Que estaba ali, así, de pé no cabazo, así, e poñendo así, quietiño, ca súa cousa, pa, e dixen eu, xa está poñendo a orella. Eso quere decir que non estabas dicindo nada vos de min. Va a ter medo de que te escoite, papó. Mira, ese é o Carlos, de verdad, mira de grabado. Mira como reacciona simplemente por un detalle de merda. Xa, su normal, que está, su normal. A broma está como lle falou anda. Cuidado que volvo outra vez. Nos arriba non vamos para nada, as cosas necesarias. Aquí están vindo todo o tempo, para que? Para mirar, para mirar. A mirar a ver que estamos facendo, ou a ver onde temos as cosas, ou a ver como facemos. Non é así. Debo estar poniendo ben, cando medo de que os coite. Eu fun reventando pouco a pouco, xa. O que teníamos que haber feito era vir nós tamén a concursar, a joder aos vivos Pero é que non somos así, Martín, como temos que fazer se non somos uns actores, se non somos uns actores. Habría que actuar. Son peores que actores, que ainda dixen onte, son peores que actores. Os Peña reúnense no lavadoiro e actúan como se nada pasase. Ai, Carmeliña, ven por aquí. Pásame aquí, pero mal é levantarse, sabes? Mira como se non volvía a baixar. Claro, pa que queres? É lo que lle interesaba ver o que lle estábamos dicindo e todo, é lo que lle interesa saber o que dicimos nós para depois saber como poder xogárnosla por detrás. Por iso dicía, fala de caladiños cando estén eles e cando vais a Alicia, porque senón eso corre, vai para arriba e empeza a bourar a súa cabeza a ver como nos pode joder de outra maneira. Ahora tenemos que decir nós, xa que nos puñeron a caldo, tenemos que decir nós que sí, que houve un día que... Anda, Que fora un día solo, a unhas 12. Carlos e Sara deciden que a mellor defensa é un bo ataque. Unha era malleira do porco. E as mulleres do porco, sobre todo. Porque falan de que a porca incluso lle poñen un nombre moi especial de Houdini, ¿no? Dese escapista tan famoso, de que a porca quere escapar, pero é das malleiras que leva a porca. Quen fala das malleiras que leva a porca de xente encabreada, que empeza a malleiras con ela, plas, que a mí me te dado pena, porque teño sugerido de que eu me quedaba a porca moitas veces porque lle escapaba. Pero, por qué? Por que escapa a porca? Por que a porca fuxeu? Por qué? Había que preguntarlle a ver se José sabe por qué. El pedras contra o seu tellado non tira, pero está pendente na máis daquilo que fan os demais para que non lle pasen diante, pero a zorra, non legalmente, tratando de facer o seu mellor que poden. É así non é. Entonces agora me encontro así un pouco ledo porque sinceramente hoxe vin a familia da aldea de abaixo máis unida que nunca. Non están pendentes de facer o deles sin estar preocupándose dos demais. Non nos estamos preocupándonos do que fai el, pero el sí, de nós. Non nos oín berrar, non nos oín berrar uns cos outros, nin discutir, nin insultar, nin oín a Víctor ofrecendolle unha patada no peito a súa irmán, nin nada, non? Non estamos nin teatro, non nos fai falta pa nada. Estamos aquí e pa min, xa te digo así, pa min somos os mellores. Eu ainda prefiero que te enfadados comigo para, polo menos así, levanse mellor entre eles. Está ben. E xa non é por tirarme fora, xa non é por min nada, por a miña familia, por como estou vendo, por como está dando todo, todos, desde o primeiro ao último, dando todo e máis do que podemos. E renqueando e que nos doen os pés e as mans e doinos todo como os demais, que somos personas, que non somos Superman. É eso, tíos, valorade, non? Tamén unha é prova, mira, estamos rica, non? Boas tardes a todos. A mitad falla. Non vengo máis. Venen máis, ali que miran. Pero vai sobrar nesto, vai sobrar todo. No, a mí o que me extraña é eso, que non viñera os meus amigos. Tamén, esa sería que te quería, pero tanto, non lo pensei. Te chico pasando. Programa, os que me dades ver.
perdendo todos. Carlos, eu peor. Nós témolo perdido, xa. Seguiremos traballando, cuidando os animales que non ten culpa, pero témolo perdido, porque somos unha persona máis. Cuidado que volvo outra vez!